Coincidindo coa celebración do Día Mundial dos Océanos, máis de 200 nenos de varios centros educativos de primaria de Boiro e a Pobra do Caramiñal participaron esta mañá nunha limpeza de residuos en varias praias da zona. Acompañados dos seus profesores e tamén de voluntarios da Cruz Vermella de Boiro, recolleron e separaron todo tipo de lixo, dende plásticos a vidros ou outro tipo de residuos orgánicos. A actividade enmarcábase no programa Ludieduca, que desenvolve a Cruz Vermella de Boiro, da man da empresa Gealsa. Estamos facendo hoxe unha actividade no aire libre que consiste, unha vez que xa se estuvo por os colexios durante todo o ano traballando diversos valores, e onde deles é o medio ambiente, a importancia do medio ambiente, hoxe o que estamos facendo é unha recollida de lixo nas playas para concienciar os nenos, que son o futuro do mañán, da importancia que ten o non contaminar os nosos medios, que os nosos recursos da pesca e do medio ambiente que non se vexan vulnerados por culpa da contaminación. E resulta que precisamente a educación ambiental é un dos eixos fundamentais sobre os que traballa Ludieduca, tratando de transmitir aos máis pequenos da importancia de coidar o noso medio ambiente.